O primeiro musical cheganos de dos países escandinavos, concretamente dende Suecia. Todas as súas cancións proceden dun grupo musical chamado ABBA, que ainda hoxe en día goza dun gran prestixio internacional. E aínda que existe unha enorme diferenza de tempo entre a xeración musical e a destes nenos e nenas, certo é que teñen gran relación. Ambos son alegres, son dinámicos e causan unha gran adición, con todos vos acompañados pola súa mestra Mari Carmen, tras horas a aula de infantil representando o musical Mamma Mía. Compañeros y compañeras, mamás y papás, maestros y mestres, queridos amigos, aquí estamos outro entroido máis, con moitas ganas de trono e pasalo moi ben. Como xa poidedes ver no gran desfile que acabades de presenciar este ano, que logo nos facedes unha homenaxe aos musicais que ao longo do tempo nos alegramos a vida. Certo, e segundo, que máis de un dos que aquí estades lembrades dun xeito moi especial algunha canción das que hoxe ides escoitar. Antes de empezar co festival, queremos pedirvos que sexades un pouco máis benevolentes do que sodes sempre cos fallos que poden haber. A gripe empeñouse en non deixarnos ensaiar todo o que quixéramos e as forzas andan un pouco xustas. E sen máis dilación que empeza a función. Mamma mía, que guapos estamos, nenos e nenas infantil. É verdade, non quedou ninguna pizca de brillantina en Sarria. Agora, só queda que se poñan a bailar. Pois adiante, un forte aplauso para eles.